Bueno, como é o último, querido mestre, Anxo González Guerra, boa noite, que siga o aplauso para él. Hoxe haberá aprobado xeral, non digo, non, profe. Eu creo que hoxe vai haber sobresaliente xeral, pero non por recomendación, senón por o que o merecen, porque este alumnado é excelente. Hai un que se escaqueou, Romai escaqueou, se está non está, Romai. Non o vexo, non? Bueno, no, é Sergio porque está ocupado por aquí polo plató. A ter falta xustificada, entón, aprobando o libro. Bueno, pois que nos manden entón por parte dos pais unha nota, se non unha notiña. Bueno, vaya a preparar... Controlade a clase que hai aquí. Sen problema, portamos todos moi ben. Veño agora, idea repasando. Javi, moitísimas grazas por visitarnos esta noite. Profe, como estamos, querido Anxo? Hola, boa noite. Vai comenzar a clase, hai que poñerse un pouco serios agora, non? Agora sí. As clases de Anxo sempre son productivas e nada serias, todo o contrario. Bueno, serias en canto que sí que aprendemos, pero divertidas. Pero tamén aprendo eu deles, porque a sorte dos profesores é que sempre estamos aprendendo, traballamos con xente nova e sempre aprendemos nós máis do que ensinamos. Bueno, pues estupendo, pues vamos alá. A ver, por donde, como vai ser a clase esta noite, Anxo? Pois a clase desta noite ten que ser dedicada ao verán. Así que imos ver unhas pouquiñas palabras dedicadas ao verán, e como as outras veces, eu vou ir chamando a cada un e vou dando dúas opcións que sairán aquí na pantalla, para que cada un de vostedes poida ter un pouquiño máis de seguridade. Moi ben, estupendamente. E logo, como é a última para subir nota, vou facer outra pregunta pequeniña sen opcións. Pero tranquilos, porque só é para a nota, esa. Vale, está ben, para subir nota. Veña, así, arriscando. Empezamos logo, profe. Pois empezamos logo. A primeira palabra de hoxe é Velliña da Cea, e voulle preguntar a dona Tete, pero antes temos que ver aquí os dous significados. Pode ser un dos nomes que ten o vagalume, tamén chamado lucecú, ou pode ser esa especie de bolboreta que acostuma a voar arredor da luz. Non, se é unha veliña, e ven pola noite, ten que ser vagalume ou lucecú. Dixo eu. Moi ben. Aí sí. Moi ben. Listas son. Como deduzo? Como deduzo? Velliña da Cea. Velliña, o lucecú ou vagalume ten moitos nomes en galego. Un deles é este. Pero que ademais vagalume é unha palabra tan bonita que a utilizan moitos poetas. O grande Celso Emilio Ferreiro escribiu un verso que falaba de vagalume senlleiro. E vostede, dona Tete, atreveríase a decirme que pode ser ese de senlleiro en vagalume senlleiro? Hombre, senlleiro é unha persoa única, destacada, maravillosa, unha cosa tremenda, non? Destacado, único. Perfecto. Perfecto, cravouno. Justamente senlleiro pode ser solitario, pero tamén como solitario singular, único. Pois este vermiño da luz, que dice que son as femias as que emiten luz nesas noites cálidas de verán, para atraer os machos. Temos lo que facer todo, va. Sempre só de salud, está claro, sempre salud. O meu irmán Xosé chámalle ao vagalume, meu irmán Xosé chámalle verme carpinteiro, e di que dá moita sorte. Topar un vagalume dá moita sorte, por iso matalo ou pisalo é matar a sorte. Así que seguimos entón coa clase. Pois sí, vamos con outra palabra. Agora a segunda palabra é Barrosiña. Vai tocar a don Luís, que é a primeira vez que ven, pero a esta vai ser fácil. Mire, pode ser insecto con mandíbulas grandes, tamén chamado vaca loura, que vostede a coñecer, ou insecto con pintiñas negras, tamén chamado xoaniña, que seguro que vostede tamén coñece, alá por Río Torto. Sí. Insecto con pintiñas negras tamén chamado xoaniña. Moi ben, perfecto. Pois esta especie de escarabello, por certo, vamos repasar a ortografía. Escarabello, con que era? Con B ou con U? Con V. Claro que sí, con V de toda a vida, claro. Desde vello, non? Con V. Pois tamén ten moitos nomes este animaliño, e é un dos animaliños aos que lles falamos. Por exemplo, para que voe. Para que voe, meu irmán Xan, dille: xoaniña, boa, que chei dar pan con cebola. Pero tamén podemos falarlles para saber do futuro. Por exemplo, a xoaniña tamén se chama rei, que tamén rima moi ben. Rei, cantos anos vivirei? Ou de amores, rei, e para onde casarei? Unha amiga miña di que con ela atinou,
porque ela de nova sempre lle preguntaba rei, e para onde casarei? E o bicho nunca dixo nada. E a miña amiga ten 70 anos e está solteira. Falloulle, Suanine. Atinou. Calla. A ver, dona Isabel. A ver, Isabel. Unha faciliña, muller. A ver, Unha faciliña. a ver, ao non falar galego. Lusco fusco. A ver que nos pon aquí. O momento en que empeza a marchar o día e a entrar a noite, o lusco fusco. Ou esa especie de morcego que voa a noitiña nos días de verán. Vai mal lusco Ai, fusco. meu Deus, pero bueno, momento en que empeza a marchar o día. Moi ben. Entrada noite. Perfecto. Perfecto. Sí, señora. Porque luz, fusco, escuridade. Ajá. Tamén hai quen lle chama o meu padriño, o cura do Incio, decía luz que fusque. Pero vou complicar un pouco máis. Complícame o dixo que entre o queires, día e Anxo. a noite, pero só o aplicamos á tardiña cando marcha o día ou tamén podemos aplicalo á mañanciña cando nace o día. A ver, eu creo que hai, o sea, a xente aplica normalmente a noite, pero hai dous momentos en que temos ese tipo de luz, non? Ou non luz. É que hoxe, Vale, sí. señor director, hoxe acertan todo, eh? Ah, no, pero no, está É ben. o último día. Está moi ben. Sí. É moi lógica esa apreciación, pero eu creí que era para tarde, nada, non é para... Tamén, normalmente é para a tarde, porque claro, Ai, sí. o que máis destaca nesta nosa Galicia son o solpor, as postas de sol. Sí, sí, Todos sí, sabemos que ven xente de todo o mundo, sin mentir, ver as nosas postas de sol cando se pon o sol no mar. Por iso o grande poeta Amado Carballo ten un verso que di: acorado e roibo, dormíase o día coa testa deitada no colo da ría. O sol é un meniño que se dorme que na linda ría. figura, Claro, temos esas maravillas. O sea, que vale para as dúas, vale. Máis ben para a tardilla, pero bueno, seguimos. Quen é o que lle toca? Agora tócalle a dona Lucía. Presente. Bueno, dona Lucía, a ver a súa palabriña. Parece rara, pero é fácil. A ver, Achourilar. a modó. Achourilar. Con Van por chourizo ti. non ten que ver, Van A por ver, ti, Lucía. apañar, recoller as algas na beira da auga na praia, agora no verán, ou deixar como a xordo, por exemplo, co son da música. A ver, eu teño visto moitas veces na ribeira as mulleres apañar algas en canidos en Malpica, na area pequena, e non decían nada da chourilar, así que ten que ser deixar como a xordo. Outra que eu quero ver. É máis razoado como ten que ser. Claro que sí, moitos dos que vemos o luar queixámonos de que nas verbenas a música está moi alta. Non é como lá antes cando viñan as bandas, os gaiteiros, os vileiros. Pero agora, os altavoces, por certo, vostede cree que altavoz será a palabra galega correcta ou non? Non. E logo como sería? Alto-falante ou? Alto-falante, sí, señora. Sí, claro. Alto-falante. Falanteu, por eso. Justamente, por iso un veciño ali de Chantada, que eu xa non coñecín, pero que me contaron, estivera en Cuba moitos anos. E cando volveu de Cuba foi unha vez a unha verbena e escoitou a primeira orquestra. Foi nada máis a escoitar a orquestra, sei que dixo o señor: a rumba dos negros, rediós. Eu cando vexo os debuxos de Castelao con tanto movimento lembro o señor aquel de Chantada, a rumba dos negros. Muy ben. Que lle toca agora? Que falta? Manquiña, María... Don Manuel. Don Don Manuel. Manuel. Estabas entre Lusco e Fusco. Andamos disculpa. Pero vostede, como é un home con experiencia, seguro que pode sacar de aí do saco. Ben, pois mire, voulle poñer unha fácil logo entón. Sí, porque... Unha así faciliña como caldelo. Vexamos as dúas posibilidades. Caldelo, a ver que pode ser, o calor ou aire quente propios do verán, ou ese caldo máis suave que facemos pros calores do verán, que non leva tanta graxa. Pode decir un chiste, profe? Sí. Sobe nota, ademais, Eu pensei que era caldero en chino. Que non o pillamos, espera. A ver, Caldelo en chino, volvemos a mis idiomas. Eu creo que é calor de aire quente propio do verán, unha calorada. perfectamente. sí, o calor. Esa calor. Vale, aquí. Estamos concentrados. Pero da igual, caldelo.
Ese caldelo que os meus parentes de Taboada chamanlle fogaxe. Fogaxe, hai o caldelo, sí, ese. Iso fogaxe sí que eu escoitado. E falando de lumes e de calores e demais, vostede, don Manuel, que opina? Que agora no Brán temos que ter moitos cortafogos ou cortalumes? Non, iso seguro que sei. É cortalumes. Cortafogos podería ser en portugués, pero en galego cortalumes. Moi ben, tamén. Moi ben, nivelazo, Temos unha academia... Normalmente, Bueno, estudiar. os que veñen do castelán ás veces teñen dificultade para saber cando decimos lume e cando decimos fogo. Normalmente, non para sempre, hai unha regra máis fácil que se algo que arde, lume, se algo que explota, fogo. Ah, vale, moi ben. E lembrame un refrán que decía o Guerra do Barrio, que decía: o que pon lume ao pé das estopas, ven o demo e sopra. Ajá. Usábase tamén para os mozos e mozas se xuntaban, o que pon lume, ven o demo e sopra. Hai que evitar os perigos. A quen lle toca, María Mera? Señorita Mera. A Dona María. Veña, María vai dalle aí. tocar Boa unha noite. faciliña, esta ademais perfecta para vostede. A ver. Arrolicar. Arrolicar. Pois déixame... Cales xa che son as puso en dúas, pista, arrolicar, xa verá como vostede a sabe. Mover, impulsar nunha randeira ou bambán. Neno. Coller os nenos moi pequenos no colo. A verdade é que a palabra é ben fermosa e ben má cabeza a rolar. Que a rolar leva implícito o movimento, porque hai que rolar, hai que moverse. Entón, tiro pola primeira, que será impulsar no bambán. Perfecto. Ai, xa pensei que fallara. E Mira que un iría por arrolicar coller os nenos. vai practicar seguro vostede moito este verán de arrolicar. Ainda roliquei esta tarde, bastante ademais, mucho ben. Falando desta palabra, o outro día con miña irmá Mari Carmen decíame: mira que en Trasar decimos arroulincar, pero é o mesmo. Noutros sitios dirán arrolar. Pero agora voulle facer outra pregunta. Estamos falando de xogos de nenos e de maiores. Se lle falo de un palán, en que xogo cree vostede que se pode utilizar? Home, palán, polo nome, parece un pau, non? E se é un xogo desos de antes, pois pode ser este... Como se chama? Agora non me sale. O que se dá cun pau a outro pau. A billar. A billar, eso é. Tornela, justamente. Eso é, a billar. O pau que se lle dá para que salte. Salte e pimba. E este lembrame... Profe, dígame, en Porriño dona era a Tete. pincha. En Porriño era a pincha. A pincha. Xogamos a pincha. E o pau? O pau tamén era palán? Sí. Tamén o palán. O palán e a piña. Palán. Bueno, que quedan? Pois é que desto lembrame o señor Manolo, que o señor Manolo de vello, el vivía na aldea, e de vello foise vivir a Ourense. E un día saiu dar un paseo e atopou un neno arrolicándose. E el fixo como na aldea, foi onde o neno dixolle: e logo, neno, e ti de quen ver sendo? O neno mirou para ele e dixolle: cállate, viejo tonto. E o señor Manolo dixo: voume para a aldea. E marchou. Ai, amigo. Ai, pobre señor Manolo. Dime, Luís. Recórdame un amigo meu que vive na Coruña desde hai moitos anos e sentí unha conversa do seu pequeno, Antón, cunha amiga, non? E que recheños os dous, estaban xogando no parque e dille: e tú por que hablas en gallego? E dillo Antón: porque eu nacín aquí. E ti? Dice: yo no, yo nací en el hospital. Moi ben. Para nota tamén. Moi ben. A quen lle toca agora? E agora tocalle a dona Patri. Tamén unha palabra máis faciliña, porque algo deso xa saiu hoxe por aquí. Ardentía. Ah, claro, estando como estuvo Rogelio así A calquera. ver, fácil, Variedade de auga ardente idónea para facer o licor café. Vostede que de Ourense sabe. Sí, de licor café, sí. Fosforescencia ou luminosidade das augas mariñas. Home, arder auga ardente arde bastante, pero eu penso que vai ser fosforescencia ou luminosidade das augas mariñas. Explicouno moi ben antes A Roxeli, claro. É que xa mariñeiro. estivo aquí, quedeime co de Roxelio, fixenlle caso. Ben, sendo de terra adentro, fagolle outra pregunta. Veña. Como é? O mar ou a mar ou o mar e a mar? Home, ali moito mar non temos, pero normalmente dicimos imos ver o mar. O mar, Non sei se- justamente, moi Sí. ben. Imos Ah, ver bueno, só o ben. mar, en castelán son as dúas. Pero en galego, Galego só o o mar. E pasoulle ao Pepiño, o Pepiño era do meu tempo. Nunca ningún dos dous viramos o mar. Pero a el, o seu avó,
fora a Coruña e díxolle como era o mar, que era inmenso, non tiña fin, todo era para diante. E a mestra organizounos unha excursión para ver o mar. E chegamos a Marín, baixamos, vela aí o mar. O Pepiño quedou desilusionado. Aquel mar era pequeneiro. E foi onde a profesora e díxolle: señorita, isto non é o mar que pasa pola Coruña, isto é unha birria de mar, non me extraña nada que lle chamen Marín. Bueno, Podo meter unha así rapidamente? A min conto estábamos en Asturias, nunha playa moi aberta, que había moitísimo mar e tal. Era unha rapaza, amiga miña, contoume que levara a un señor de pueblo, do seu pueblo pequeniño, a ver o mar por primeira vez. Entón, de repente, quedouse así mirando pa todo, e o que dixo: que prau se pierde! Que prau se pierde! Que prado se pierde! Sabes tú sugerindo, bueno, Pero bueno, o señor era de dentro. temos que facer un programa dedicado a que xente nos conte a primeira vez que viu o mar, porque hai expresión maravillosa. Bueno, a ver, a última, É que nos falta aquí dona Rocío. A ver, Rocío, Decela. aí vai a Unha de faciliña. Vale, ben. Pasa que depende de que se diga na súa zona ou non, porque hai sitios que se di e outros que non. A palabra é anciño. Anciño. E as posibilidades son apeiro, que consta dun mango rematado nun pau con dentes, e para turrar pola erva, polas follas, ou gancho de metal acabado en ángulo que se usa para pescar. Ah, vale. Pois mira, o apeiro que consta dun mango e rematado nun pau con dentes, na miña zona chamaselle anjazo. O sea, que o anciño debe ser un anjazo pequeno, non? Pois é un anjazo, xustamente. Ah, anjazo, home, O claro. anciño é un anjazo. Que todos os a zona meniños... de Meaño, non? Home, para de año, pois ali utilizamos o anjazo. Agora Pa no todo, verán máis. os meniños van á praia e levan todos Ai, o seu angazo, claro. a súa palla, o seu caldeiro. Si solo levaran eso. Que boa esa, Ten que ir a mamá cargada con outras cousas. Pero vai, Teño visto maletas chegando á playa. é tamén unha palabriña para ela. Sí, a ver que A palabra queda. palabriña é... Pódeme decir algún sinónimo de praia? De praia. De praia, sí. Areal? Non é xustamente, areal é calquera sitio que teña area. É polo que se pode ir a pasear. Exacto, é polo que se pode andar. Na Limia, por exemplo, hai areais. É só unha última cousa, porque me ven á mente agora o do angazo. O do angazo hai un conto que saben case seguro, case todos os que nos están vendo, e case todos de vostedes, que é o conto que se di que lle aconteceu ali na parroquia do lado a fulanito ou a un primo dun tío de non sei onde, pero resulta que este conto xa o conta o padre Sarmiento no século XVIII. E o padre Sarmiento, como era un frade, acaba o conto con raio do angazo, pero nós coñecémolo todos como carallo pro angazo. Que non quere contar dos presentes, seguro que alguén o sabe. Bueno, non sei. Non o sabe. No. Home, Pois igual... resulta que un mozo que marcha a emigración, marcha ás aforas, volve ao cabo de poucos anos, e cando volve, esquecerá o galego, case non coñecía a seu pai, todas as ferramentas xa non sabía o nome, entón ve ali un angazo tirado e dille: ai, mi padre, e esta herramienta que será? E dixolle o pai: oiches, dalle un pisotón nos dentes que igual che di o nome. E vai, carallo pro angazo. Xa o conta, Non nos recordaba. Sí. Ou outra palabra para as praias, aparte de areal, cal era? Calero Ademais sinónimo de de areal, praia. Praia, areal tamén vale, pero quería decir que areal E pode máis- ser outra cousa calquera tamén. Ten que ser praia. Moi ben. Bueno, todos soñamos con ter na nosa vida un profe como Anxo González Guerra. Bueno, pois chegou o momento. Aquí o Foi un temos. placer contar con Polo este ar, alumnado. o gran mestre do noso idioma, que ben, como pasamos. Sí, señor. Bueno, verán libros. Bueno, temos deberes para setembro. Setembro volvemos a falar. Claro, claro. Bueno, está preparada a señora do